Hoxe veñemos a mostrar un modelo da marca Little Frog. Esta é unha mochila que nos gustou moito porque é unha mochila de tea fular, unha mochila que se pode empregar a partir dos 4 kilos e ata os 20, unha mochila que se pode axustar o panel no ancho, de forma que nos dea un axuste perfecto para o noso peque, e ides ver o sinxela que é de axustar, o ben acolchadiña que está, moi ben acolchada en corvas, moi ben acolchada en tirantes. Como sempre, coloco a mochila, vou a reducir un pouco porque Lala é grande, ten un peche de seguridade, vedes? Abrimos aquí e abrimos aquí, pecho un pouquiño o panel para axustar o tamaño de Lala. Mais ou menos aquí, estará ben. Como sabemos que o panel está ben axustado? Porque cando colocamos o bebé, as súas corvas, é dicir, a parte traseira das súas pernas, das súas rodillas, perdón, queda aquí suxeita, de acordo? Queda aquí apoiada. Collemos a Lala. Vamos a... De acordo, unha vez aquí, o que facemos é estender o panel por toda a súa espalda. Feito isto, brazo, brazo, e pechamos. Ese peche serve para que os tirantes non se vayan caendo ou se fose necesario facer un maior axuste. Comezamos o axuste. É unha mochila que ten unha marxe amplísima de tirantes, co cal, se as persoas que ides empregar a mochila sodes moi distintos físicamente, é unha mochila que se vos vai a axeitar super ben. Comezamos axustando os tirantes adiante, ata o tope, neste caso, este peche dianteiro, este axuste dianteiro de tirantes, vai vos vir moi ben se dades o peito para poder dar o peito, de acordo? Afloxades e agora axustamos e axustamos. Aquí quedaría a mochila. A capucha, mirade que aquí hai uns ganchiños, pois enganchámola os ganchiños segundo precisemos. Vou a poñer para que vexades o ben axustadiña que queda a mochila. 1 e 2, vale? Así podedes ver o bo axuste que dá. Fixadevos que ademais temos aquí un puntiño máis de axuste por si necesitásemos darlle ao bebé mellor soporte na nuca, na cabeza. Aquí o teríamos, vedes? Así que, nada, unha mochila a ter moi en conta, verdade?